Moi boa xente, que tal, como estades? Primeiro vídeo corto de 2026. Empezamos por unha categoría que nos encanta, rapaces? Correcto, a terceira galega. A terceira, REF, sí señor. A mellor E imos facer un vídeo moi entretido, porque imos facer unha competición. Imos competir Abraham máis eu contra Eros Vieito, e a ver quen fai o seu mellor 11 en formato draft, é dicir, explicarémoslo durante o vídeo, pero imos facer os nosos mellores 11 da primeira volta do campeonato, a ver quen fai o mellor 11. ¿No? Elixindo por turnos, como se fora o mítico oro e plata. Exactamente. ¿No? Aí está. Primeiro elixe un equipo, despois elixe outro. Que pasa? Se vos escolledes un xogador, nos non podemos escollelo, non? Correcto. Efectivamente. Pois dentro do vídeo, non? Quen empeza? Quen empeza? Pois... Pois habrá que Deberíamos sortealo. sortear. Pedra, papel, Sí, veña, xa vai quedar grabado aquí. Unha, a caída. Pedra, papel, tesoiras. Espera, Un, espera, dous, espera, tres, espera, fora. espera. Un, dous, tres, fora. Darío, corta. O sea, pedra, papel, tixeira É porque xa e despois un, dous, sacamos o... Sí, eu de un, dos, tres nunca xoguei con Eu un. tampouco. Ese Normalmente sacas non me lides. o debate é si se saca en tesoiras ou despois de terminar de dicir Piedra, tesoiras. papel, tijera, ya. Un, dos, tres, fuera. No, un, dos, tres fuera e... Venga, va. Os melidaos, Pedra, Pedra, papel, papel, tesoiras. Hostia. Ahora foi él, non? No, soluciono eu. Sacas en tesoiras. Pedra, Vale. papel, tesoiras. Vale. E sacas en tesoiras. Pedra, papel, tesoiras. Un día. Empezamos nós. Vale, pois Sí, imos Empezamos empe- nós. Temos empezar a primeira nós. escolla. Sí, e imos empezar, pois queremos un equipo potente dentro atrás. Queremos poñerlle un cerrollo a Sí. este equipo. Xa Queremos sabedes a quen fichar. imos pillar, Sí. non? O mellor porteiro para Cabrón. nós da categoría, o menos goleado da categoría. Xogador do Racing Miralbés, sabrán quen é? Alex Santomé Canteiro Atlético que para a nosa portería. foi categorías inferiores de España, un dos o mellor porteiro da categoría, sen dúbida. Correcto, Cantos goles sí. leva en contra? 8, pode ser. Pois teño aquí Creo que 8. Sí, 7 ou 8, sí, moi Sete bueno. goles. Por certo, que non dixemos, solo podemos coller 2 xogadores por equipo. 2, nós temos un, un por equipo. Dixémolo, a que si? Se vexes son 2 onte. Dixenche a ti un. A mí Falámoslo dixen polo dous. grupo. Eu non me 100%. acordo xa. Falamos polo grupo a noite, que Eu creo que xa, sí. preguntei no Algo 1000 veces. puxeste. A mí dixes, No, 2 no me está por enterei. dar, Está por dar, dixes. A min cámbiame por completo isto, si é 2. Hostia. A ver, No, é un Mira por que nos equipo. rayamos É por un ter por dous, equipo. mira. É un É que nos rayamos a Cristo, tío. É un por equipo. Un por equipo dámolo apañado ainda mellor. É un por Mima. equipo, é un por equipo. Falámoslo, acordaste, onte pola noite polo grupo. No, Pois- pola noite non me acordo. Non contaba eu con este tongo. Sí. Preguntei Sempre no- hai un nestes concursos contra cabo, sempre hai algún tipo de tongo a última hora, sempre. A min gusta involucrar Pero bueno, a non todos pasa os nada. equipos. Non vamos coller todos os dun mesmo. É que isto está casi imposible, entonces. Bueno, No, veña. dámolo. Mira como empezan chorando, a pesar de que saben que as reglas serán as reglas. Que burrada. Vou ensinar voulle mandar as capturas a Darío para que as poña. E poño 5 veces, un ou dous por equipo, importante, dieros. Un. No. E ademais A contesta ver, dos. eu- Un referíame a outra cousa, fijo. Sí, referíame a Bueno, a pero somo se o número 1. puxeche, Referíame a outra cousa. carta na mesa presa. Para min era moi importante saber se é un ou dous. Non sei. Efectivamente. Eu fixeno un A mí por dixetes que eran 2 seguro, pero bueno, non pasa nada. Veña, Non pasa nada. un por sempre. equipo. Ah, no, é De que eu todas entendín un por posición, Bueno, por o en vez de momento por non equipo. acepta. Home, como vas poñer dous por posición e si un 11? Que No, queres facer un 22? Digo eu, unha convocatoria. Bueno, De la en fin, Fuente. seguimos. Sí, Seguimos. O noso porteiro elexido, xa que vos colledes a San Tomé, é Borja Rey. Está moi ben. Amigo de Moi Non Vale Furar, unhas condicións espectaculares, é unha temporadaza no Boiro, unha das revelacións da Liga. Moi A verdade ben. que moi boa Apuntaste aí elección. tamén, además. cabo. Apunta aí o noso tamén, porfa. Vale. Sí, E porque... de eso empezar polo porteiro, non? Borja Rey. tamén. Borja Rey. Borja Para Rey. Bueno, portería. claro, nós podemos coller outra posición. joder. Claro, sí. Ah, Sí, podemos sí, outra sí. posición. Claro, sí. Veamos outro. A ver. Escollemos extremo dereito, Antón Guisante. Moi ben. Pa diante. Antón Guisande, extremo dereito. Correcto. Pois futbolista, acaba de gañarvos un partido na Estrada, non? Correcto. Vale. Pois Un crack. Nós queremos seguir construindo desde abaixo, construindo desde a defensa de parar os goles. O central, o Cambiaste el modelo. do medio do campo. Vale. Que se van a querer eles. Vale, nós queremos unha brúxula no noso terreo de xogo. Sí, sí. así que non hai ninguén mellor para comandar este equipo. De feito, é capitán da selección galega, a Brais Vidal.
Ai, aí jodimos. Ai. No, a verdad que no. Quitamos a Vai Brais ser un Vidal. temón. A verdad que no. O bo de Brais Vidal. Vamos a seguir apuntalando a dianteira. Nos imos ir Parte co alta. máximo goleador da terceira. Para min o xogador revelación desta tempada, primeira experiencia do fútbol galego, Adai. Alcalde do Lugo B, De que onde o metes? Extremo. extremo esquerdo. Moi ben, está moi ben. Está ben. 10 goliños o bo de Adai, Ollo, Pois Además, goles moi top, moitos deles, eu casi Mentre que- sumen. Eu diría este, o dianteiro. Pois nós nesa igual que vos fixestes coa vosa ofensiva, nós tamén vamos reforzala e vamos a Co máximo goleador de categoría, que non é Adai. efectivamente, procedente da Lomba, Gabri Palmás. O dianteiro centro Gabri Palmás, seguro de gol, está na súa mellor na plenitude física na súa carreira, ano 98 e leva 10 goles igual que 10 Adai. goles. Pero xa sabemos que non era a vosa primeira opción. Nos imos... Pero Sí que nós era. imos a seguir tirando de primeiras opcións porque nos está sendo perfecto este draft e vamos a sacar un dos homes do medio, non? Sí. Eros López. Sí, vexo ben. Imos a ir con Uzaldo Compos. Ai, mira. Pero así tedes dous futbolistas do Compos. Bueno, claro, é que nós fixéramos así, de dous. Bueno, non pasa nada, podemos ir con... Bueno, pois ponemos a... con este. Maque, veña. Sí, moi boa Con elección. Maque Bueno, do bueno. Vilalbés, que pa min está facendo No un pivote. dos seus... Sí, está Eu ben. creo que é un dos mellores anos que fixo Maque. Sí que E nos mira guiou que leva isto. unha carreira... Está carrileando, Está Que carrileando. igualada, vamos a ser mellor equipo a pesar de ter o handicap este de facelo mal, o draft. E imos ser aínda así mellor Creo- equipo. eu creo Pero moito mellor, Maque. Eu creo que non, Eu creo que non. Bueno, xa veremos. Non me está molando o vos Que, equipo. bueno. Que va, está ben. Bueno, penso que nós agora pechamos o dobre pivote. Sí, casi porque que sí. non hai mellor compañeiro para Brais Vidal que Aldán Naval, do Somozas, Efectivamente. que está a destaparse como unha das revelacións da categoría. Xa se veía que era un futbolista con algo diferente o ano pasado en Noia, foi a verdade bastante capital no equipo de Iván Carril. Sí. E nesta campaña no Somozas está, bueno, pois a render moi ben. Sí, Digo, eu poñedes pivote. de medio centro. Eu dicir, Vai ter que defender moito Brais Vidal, Brais que Vidal, Aldán no medio centro. É para compensarse. necesitamos un futbolista máis de pivote, outro que teña máis liberdade hacia arriba, que vai ser Aldán, que vai conectar o centro do campo co ataque. Pois nós temos unha opción aí para xogar de 10. A ver, De media punta. un clásico. Correcto, media punta clásico. O calidoso. Co 10. Do equipo revelación desta tempada, Mellor xogador da terceira galega. Quitaron. do Céltica, Quitaron, Julio Rey. Quitástenos a Julio Rey. Sí. Non o tiñamos para o mismo fin. Seguro. a Julio Rey, pero Julio Rey. lo quitaron. De media punta. Magua. No sitio de Mostoboy. Bueno, acabadesnos de joder a Julio Rey, entón imos facer aquí unha movida para que nos quede un equipo todavía mellor. E imos meter de central Ao bo de Martín Sánchez. Martín Sánchez, que está rendindo outra vez a un nivel espectacular na illa, e metémolo evidentemente de central esquerdo para por aí pois tapar carencia. Para Moi ben. apuntalar a defensa do noso Un equipo. clásico da terceira, un xogadorazo. Pois nos no sitio de Martín Sánchez, xogador que marchou da Estrada, que andáramos máis pequenos, só que somos grandes, temos un central mellor, que se chama Landeira, que vai ser o noso elexido. Está moi Central ben. da selección galega, que está a un nivel excelente. Vai ser un dos nosos centrais. Gústame Landeira. Quen preferides, a Landeira Gonzalo ou a Landeira do Estradense? A ver, eu por proximidade ao Landeira do Estradense. E vou Landeira Boiro. Os dous landeiras. Moi bons futbolistas, os irmãos Landeira. Pois nós, que, tiramos algún que falte, quizáis a Chore. Sí, sí, sí. Sí, nós imos ao lateral dereito, Sí, nós queremos seguir apuntalando a nosa defensa e vamos a fichar a Axoré do Montañeros. Do Montañeros, es futbolista do Atlético Arteixo e temos un que anda descuchicheando. Ollo. Que- A quen? O Ney Peón? A quen queredes do Monta? A Papi? Non o sei. Queren fichar a alguén do Monte, eso está clarísimo. Acaban Pois de nada. desvelar as súas caras. Quedámonos con Achoré, que é un pulmón nesa banda dereita, tamén internacional con Galicia. Molou ese internacional con Galicia. Sí. Nah, pero Achoré... Bueno, cando van xogar a fase europea, Sí. Gran futbolista. van ser internacionais, non? A mí encanta, me xoga polos dous costados, rapidísimo, forte, en ataque aporta moito. Vos decidiste de ir polo carril dereito, nós imos polo carril esquerdo, Pero espera. ou non?
hai dúbidas. Hai dúbidas. No, porque... É que é complicado, Sementan as dúbidas. Nós temos moi claro. Non metimos a nadie. Sí. Vale, A nadie. Por Nós, eso como podemos sabes, ir a ver, non perfectamente. dubidamos nin un Inter. vale, na perfecto. nosa línea. Perfecto. Sí, bueno. Nada. Que sobrado. Vamos po carril esquerdo. A ver. A ver. Viramos cara ao morrazo. Un dos mellores e xogadores da poñemos categoría. Aitor a Aspas. don Aitor Aspas. Moi ben. É o bo futbolista. Sí. Que lástima que o Alondra sexa un dos equipos máis goleados da categoría. Bueno, Máis. Bueno, pero ele leva unha cantidad de goles Eu creo que deberíamos moi dar unha de decente. cal unha de area tamén apuntalar o noso lateral esquerdo, non? Sí, por que non? Aínda que temos coberta esa zona porque eles non van coller a ninguén a ese xogador, porque xa teñen un do Boiro. Queres xa asegurar. Entón, O sea, me refiero, xa temos... Sí, Eu sí. cascaríalle Certo, un da media certo. punta, o que ti Certo. queiras. Ou Jota vai ser Jota. Hemos pillar a Jota Sí, de do media punta. Atlético Arteixo. Ourensán é un futbolista descomunal. Este ano está sobresaindo. Nós tíamos apuntado, pero borramos, lo apuntaron outros dos mellores. Bueno, Moi técnico, aparte É verdade, ten último pase, ten recursos para sair e a verdade vai ser a nosa conexión coa Diente. E Non ten está gol, mal. e ten gol que leva Sí. 6 goles nesta temporada. Anda ben, o bo de Xota. Moi bo futbolista, Jota, gústame. Que llevamos agora, non? Pillamos Falta vos Falta lateral nos- dereito, central, porteiro, medio centro e dianteiro centro. lateral dereito non o van pillar. No, Porteiro tampouco. Correcto. O sea, xa temos... Máis que nada porque xa os temos. Punta Bastante solucionado. tampouco. Pues, Está bonito podemos este. ir ao Da. o central, o mellor está un pouco Veña, máis de o que- urgencia. Vale, centrales, cadra, que temos tantas opcións. Eu casi cascaba o primeiro, Sí. Sí, Por vamos, mítico, por mítico. vamos con mítico, vamos con veteranía, vamos con fortaleza. Ten que estar ben nesta mitad de temporada. Correcto, está Pues genial. está sendo dos xogadores con máis minutos do seu equipo. Equipo. Pablo Corzo. Revelación. Está desde coña, eu. No, Metedes a para Pablo Corzo que... Bueno, está lo metendo no teu equipo. Merda. xa, Metedes a Corzo que debe ser un dos equipos máis goleados da categoría. No, pues Pero creo que que está ten que indo ver, ten bastante que ver ben de eso, cifras en Hasta defensa. O Barbadás ademais. volvió bastante Sí, a ver, Corzo sólido é un atrás. xogadorazo, Corzo, eso é Corzo é verdade. un centralazo. Histórico, ademais. Sí, Vale, vale. Pero creo que xa Corzo non está para estar nun 11 ideal da primeira volta, Bueno, É a experiencia que lles vai dar ao Pero equipo. bueno, sí, é respetable. E nós imos tirar extremo esquerdo, que vende marcar gol. O Extremo esquerdo. Bueno, Sí. que aparte deste xogador do Clube Xuventude de Cambados. Sabedes a quen queremos meter do Cambados? a quen? Ao mellor xogador do Cambados ata o que vai de Liga. Dieguito. Dieguito Iglesias. Dieguito Iglesias, futbolista espectacular, con moitísimo gol, un disparo tremendo e está sendo, pois, o que está sostendo un pouco a este Club Xuventude Cambados, que leva 6 goles, Marcou este fin de semana na Lomba. 5 5 leva. leva, pero eso non impide, bueno, que está a realizar unha gran campaña neste Sí. primeiro ano na terceira Do Cambados, exacto. e Sí. bueno, vai ser o noso extremo esquerdo titular. Sí. Pois nós con esa... que nós temos a verdade unha línea de media puntas auténtico temos escándalo. unha línea de media puntas que Antón Guisán de Julio Rey e Dai Alcalde. Sí, E para pero- o gol, Eros López e yo aí. Pois un tocayo de apelido, Fran López, do Gran Moi Peña. ben. Decir tocayo de apelido é valente, cando menos. Sabendo que media Galicia, ou medio Lugo, mellor dito, se apelida López. Pero este Unha xoga familia no moi Gran grande Peña. de Eros Sí. López. A dos López. ¿Cómo era? La gran familia española, no, la gran familia lucense. Pois Fran López que está con as cifras espectaculares. 6 goles. Creo que son 6 goles. Creo que está dando un rendemento espectacular para o Gran Peña, Sí, que está está moito. Moi ben. nunha posición moi É un tío que cómoda. xoga moito, Eu deu un pere de feito que o Xan saír o Celta. Xa, debutou. Que bueno, igual non estaba, sí, Chegou igual non a xogar, estaba para tanto, pero... Teño un... Imos facer un movimento maestro. Movimento brusco. Sí, como me gusta. Imos Chamada de mover última a hora. Gabri Palmás a banda dereita. Ui, Ai, ui, ai, sempre é que demais isto, É que A xogar ver, a ver. competir con cabo, é ganar, é A ver, ten razón, é verdade. Non vou... Iba a meter Na, venga, a fai, Palmás. que somos moi superiores, fai o Sí, sí, fai o Palmás caso. na Sei as dereita. capaz de meter de punta. E vou meter a Maceira. Non temos Non a tes ningún do ningún? comp. Non temos. Non. Metemos o mellor Non había dianteiro ninguén, o do mellor- campeonato. O mellor xogador do campeonato. Bueno. A ver, desde logo que... Ou non? A ver, Está a un grandísimo nivel. seríamos hipócritas pensar ser o mellor xogador que o seleccionamos na oitava ronda do noso draft. Bueno. pero os puntos sobre as IES iso non Ten unha impide. explicación. Eles escolleron o Compos Antón Guisande na primeira ronda, non nos van roubar a Maceira. Non, evidentemente, si colleron un do Compos, Eso é pero verdade. a ver,
eso xustificou que estábamos a dicir, en plan, Jorge Macías está a realizar unha campaña, vamos, sobresaínte, bestial. sobre todo porque creo que ninguén que ninguén se esperaba esperaba nun que equipo, no. que o mellor está máis asentado a figura de Charlie e decir vai xogar este de titular e él está sorprendendo a todos. Leva 8 goles e está a ser o que está a resolver as cousas adiante ao Compos. Mira, eu o ano pasado que o vía co Lugo B, que o ano pasado sei que puiden ver moitos partidos do Lugo B. A min Maceira sempre me gustou, pero non esperaba que puidera dar este rendemento. E sí que lle pedía un paso máis. E o está dando, E está o dando. Ahora teño ganas de velo nunha categoría máis. A verdade é que eu tamén creo que este ano vai moi ben bicho, a nivel físico. É que a nivel físico esta categoría vai moi sobrado, pero co balón hai que verlo segunda, a ver. E nós seguimos bien, que nos falta o medio. Faltanos un medio centro, falta? faltanos un lateral dereito, dereito e o porteiro. Deberías de sabelo. Imos O medio centro, o medio lateral centro. dereito. O lateral dereito, o medio centro non lo van roubar. Lateral dereito. Vaya saludando. Imos con Ivi Guerrero do Somozas, que tamén está xogando moitísimos minutos. Está O ben. Somozas, unha das mellores defensas do campeonato, e aí están Gústame esa na promoción. Incluso Ivi Guerrero pode xogar de extremo, incluso ten xogado de extremo dereito. Moi boa elección, gustoume, sí, admito. E nos, que? Pechamos o equipo que nos faltan dous defensas. Sí, dos centrales faltan. Un central dereito e Por un onde lateral. pechamos antes? O que ti queres, o central, por exemplo. É que o lateral esquerdo teñen o cuberto eles, non? Xa. Sí, non poden escoller. Non nos poden escoller nesa zona. Pois veña, pechamos central e vamos a coller a Hugo Díaz. Capitán do Polvorín. Pensámoslo nós tamén. Estaba aí na que nosa ben lista. fixemos. Hugo Díaz, Sí, que, sí. ollo, tamén, se non me equivoco, como dixeches antes que era López, era tocayo de apellido. Conmigo, porque é Hugo Díaz Cabo. Non? No, creo que sí. Tocayo de segundo apelido. Segundo apelido. Segundo apelido Poucos é. cabos hai. Bueno, pois Hugo Díaz. Bueno, cabos hai moitos. Bueno, Cabo primeiro, cabo segundo. mira esa broma, fixo a O cabo Alberto, no estrado. facían o meu abuelo. A min xa dixéramo de facer fama solo vellos. E ti non eres precisamente un anciano, eres. De corpo non. De mentalidade depende. Bueno. Perfecto, pois non sou Hugo Díaz, aí central para comandar a zaga. Voz central, a verdade. E nós Está imos- saíndose no Polvorín, E nós que nos queda logo porteiro e medio centro, non? Sí, se queres pechamos o centro do campo e deixamos. Vamos co centro do campo, vamos con outro amigo de Non Vale Furar, Unai de Peón, Bo xogador. que está facendo unha boa temporada nos Montañeros. Foi nas convocatorias da selección, que ao final tivo aí unha lesión. Tivo unha lesión aí importante que recibiu un golpe na cabeza, unha brecha importante. E bueno, a verdade que nos Deixaron parece... máis tolo do que xa é. Hasta parece que encaixa ben aí con Mac e con... Sí, fan un- E con Julio aí. É que me gusta ese centro do campo, Mola, porque sí. ten É bo equipo. creación, Ten cousiñas. ten equilibrio, ten É un equipazo. Sí. Así que Billote. Unai Peón estará nese 11 de Vieito e Eros. Vale, pois nós cerramos. Nós pechamos. Pechamos, sí. Pechamos e non podía ser de outra forma que podes dicir, xogador Gin Sport da xornada. É verdade. Da xornada probablemente pasada, porque isto vais a sacar, bueno, vais ter un lío, Abraham. No momento no que vexades sigue sendo xogador da xornada. Porque sí. Sí. Non. Non. Están nos bailando as datas. Esto, Estamos tendo problemas eu coas creo que datas. isto vai sair e aínda hai unha xornada polo medio, porque vai sair para a semana que ven. Correcto. O poder do cine, Así que amigos. un xogador seleccionado como Non xogador. Bueno, da igual. En fin, O da mellor igual. lateral esquerdo da categoría. No, Creo. sí. Sin ningún tipo de dúbida, Samu Araujo. Samu Araujo. Doutra categoría, é a primeira vez que está en terceira. Bo xogador, Sí. sin duda. O sea, Nós tiñamos aí tamén. É tremendo, pero é que vende nos- marcar. E non é só o que che aporta a nivel defensivo, sino que Ofensivamente. ten unha, vamos, cando se sumou ao ataque, Bo xogador, espectacular, promesazo na cantera do Celta. Eu só digo que Vieito, pecha ti o equipo que a min dame un pouco a risa. Pois nós pensáramos tamén en Samu Araujo, pero decidimos utilizar de porteiro o seu compañeiro Borja Rey, que está a un nivel totalmente espectacular no Boiro. Porteiro menos goleado da Liga, solo superado por Santomé. Creo que está empatado con Cobo a goles. Quen colleu Que a ten a Santomé? Vos. Vos. Sí. A ver, pero que nós somos un equipo que vai para arriba. Ah, Entendes? sí. Nós Sí, a nosa sí. dianteira. Sí, sí, sí. Oye, a ver que fai Santomé. A ver que fai Santomé. Hai que decir, tedes unha dianteira moi dinámica. Sí. Está. Gustan nosos equipos con movilidade. Decimos os equipos ahora, como Veña, quedaría. vou vos decir como queda o noso equipo para que Darío se quede poña un gráfico
espectacular. E o podades ver mellor, Sí. que acabamos de contar agora. En portería, ollo, ambos conxuntos é un 4-2-3-1. Correcto. Portería, Ale Santomé, lateral dereito a Choré, con dous centrais, Hugo Díaz, Martín Sánchez, Samu Araujo, lateral esquerdo, dos mediocentros, Brais Vidal, Aldán Naval, media punta para Jota, extremo dereito Gabri Palmás, extremo esquerdo Dieguito Iglesias do Cambados e punta para Jorge Maceira. Ese é o equipo de Abraham e Cabo. E agora pasamos ao Boso, que é en portería Borja Rey, Corzo e Landeira centrais, Aitor Aspas lateral esquerdo, Iván Guerrero lateral dereito, Maque Unai Peón no medio do campo, Julio Rey un pouquiño por diante de media punta, Antón Guisán de extremo dereito, Adai extremo esquerdo e punta para Fran López. Son dos que estaría moi guai, tío. Organizar un amistoso entre estes dos Un equipos. all-star, Pode estar de non vale furar. Queda Molaría aí. moitísimo, Queda Si aí. queredes- Algún día. Fixemos como os capitáns cando é da NBA que seleccionan o seu propio equipo e tal. Buah, pois mola, Si sí que mola. queredes- Un partido non vale furar, que as dúas son equipos Non haberá un de bronce, campiño tío. por Bertamiráns adiante. Así, ou por aí. así era a forma de decidir quen ganou. Si queredes- Ganar por nós ou ganar vos. Sí. Se algunha marca nos quer axudar a facelo, tamén non hai problema. É un genio, Como Como fío. aproveita calquer tal para dar Home, puntadas. siempre, non hai que Sí, dar señor. puntadas en De fío. momento, O eu que creo sí- que a xente debe deixar o seu comentario con que equipo mellor e se quere facer o seu propio draft da primeira mitad de tempada, estaría Si genial. vedes que nos falta algún xogador Sí, que pero- destacou moitísimo que se nos falta, faceu metelo, falta. falta, falta seguro. É que para ese draft eu diría de deixar algunha proposta dos nomes que nos quedaron no tinteiro. Por exemplo, está Adri Vaz do Céltiga. Sí, témolo, Está Luismi. Luis de Londres que non Tamén o encontrou temos. ningún dos dous equipos. Tamén. Charlie Uzal, Jorge Tomé, Esquerdeiro do Viveiro. Sí. Eh, Nacho do Viveiro. Alex Cobo incluso. Alex Non entrou, Cobo. iba a decir, non entrou Cobo en ninguna das dúas porterías, É o que que- fala moi ben dos porteiros da Antón de da terceira. Vicente. ollo, porque tamén están que non me acordo agora do nome, pero o porteiro do Céltiga e o Joder, porteiro Manu do Tabuas. Londres, Manu Tabuas Iago Domínguez. e Iago Domínguez. Pablo Trigo, José Varela. A ver, do compo sobre se podían entrar 5 ou 6. Pablo Crespo probablemente Sí, sean sí, os mellores sí, centrais. sí. Damián incluso, eu do Damián. Villalbesa que me entraban 4, porque me entraba Sí. Trigo, entraba Mecadra. Dani Pedrosa. Cadra tamén. Sí. Xogadores como eu non están en equipos que lles este a ir ben, pero por exemplo, Sí. Parafita, Sí. Raúl Paz do Barco, Sí, Ubrián. hai ese, moito. ese exemplo de Esquerdeiro no Sí, Viveiro. sí, É que me salen nomes a tutiplén ahora mismo, Concheiro do Arousa. Cheiro. Importante no Arousa. Sí. E sobre todo do Boiro sí que podería, aí hai bastante Sí. onde coller, que o Sí. Boiro está sorprendendo moito. Sí. E está Faco Moreira, Landeira, Enjamio, ten moi bo equipo. Hai bos xogadores. Josi, Montoto. Iñaki Martínez no Arousa. Iñaki, que non está está tendo un rol un pouco non de tan titular, pero está entrando Pero e anotando pero está gols. metendo goles, creo Flipas. que leva 5, ¿no? Sí. Pois ata aquí o vídeo, non, chaval? Xa Sí, vedes, señor. esta terceira nosa que ten unha calidade completamente sobrehumana E e aquí a temos reflectida. Sí, a ver que pasa na segunda metade do campeonato. Sí, eu obxectivamente diría que a verdade que están moi igualados calqueira dos dous Sí, 11. sí, eu creo que sí, Sí. creo que A é mí algo que gusta máis o estamos noso, tirando pero un bueno, pouco. normal. A mí A gusta ver, máis o noso. Claro, cada un vai tirar polo seu, pero eu No, pero Vamos. eu por Pero exemplo, sí, están igualados, son como moi os igualados, equipos. Considero moi competitivos. Sí. Quizáis o deles eso, é máis dinámico na parte ofensiva, tal, bo medio centro, todos vos medio centros, un Peón e Maque. Sí. E o noso quizáis é un pouco máis pero férreo, tes diría a eu. Santomé, Sí, para mandar pero logo aí tes a Maceira máis físico. Hugo Díaz Martín Sánchez nos centrais, sabe, tamén máis cuidado. físico o noso Sí. equipo, quizáis. Non está mal, non está mal. Está moi ben. Pois deixamos aquí o vídeo, que a xente deixe os seus comentarios, o seu like, que comparta e viva o fútbol galego, non? Viva o fútbol galego e hoxe é que é a proba perfecta para decilo e tamén para agradecelo cun like, cunha suscripción, cun seguimento ás redes É sociais. hype. E o botón do hype que nos podemos É gratis, é gratis. posicionar, Sí. todo Eu gratis. creo que neste momento non hai ninguén que siga no vídeo. No, eu creo que sí. Eu creo que sí. Si seguides Os máis leais están. Mira, si seguides no vídeo, comentade Repolo. É moi boa, gústame. Non está mal. E non polo está mal. resto aquí seguiremos, como sempre, falando Do fútbol. Que máis? Nos gusta.